En Santo Estevo retrasaron os reloxos para rememorar as súas orixes. A fraga situada no alto da Capela da Vila converteuse na tradicional romería, onde antigamente mercaderes e xente do lugar celebraban os festexos. Remontámonos ao século IX, é o que se está certificando, é a doazón por parte do rei Xilo, rei de Asturias e Galicia, coa capital en Pravia, deste lugar, deste sagrado lugar. Ataviados coas prendas da época, os veciños escenificaron varias lendas e mitos que axudou os asistentes a sumersirse na historia do lugar. Me parece moi bien el recuperar tradiciones de antaño e tenemos un día precioso. No lo conocía, no, pero me encantó. La verdad es que, porque sé que estoy en Galicia, pero no diría que no se diferencia nada de Asturias. Porque ese é o fin desta festa, por en valor o patrimonio cultural e paisaxístico da zona. Este é un luxo, este é un paisaxe natural, é unha das fragas, por non dicir a fraga mellor conservada, tan ao norte da Mariña Lucense. Tampouco faltou a cita o presidente da Deputación e vicepresidente provincial. Precisamente a institución provincial vende editar un libro sobre a paraxe con DVD para dala a coñecer. Xornada de música celta, produtos típicos e xantar de año e porquiño, preparados como se facía antigamente, o espeto. Na mesa, un prato natural sen desperdicio. Riquísimo, riquísimo, moi rico. Está riquísimo.